Moi boas, queridos escaparatistas. E agora ven Álvaro para contarnos como sigue o panorama político español. Que lles pasaría a Pablo e Pedro? Que pensará do seu pacto, da súa unión? Moi boas tardes, Álvaro. Boas compañeiras. Que tal, escaparatistas? Como vos vai? Que tal a vosa semana? Ben, bastante ben. Impactada por esa noticia, pero... sei que era visto, non sei, eu non me esperaba. Pois eu a conclusión que saquín é todo o contrario, que non sabemos nada de política. A única que se acercou fostes ti nos pronósticos que fixemos, pero incluías a Ciudadanos, que está Xa, pero tamén Albert Rivera está empezando a pensar en montar. Dixen que baixaba moito. Recordo que dixen que Ciudadanos baixaba moito, puxenlle 20, pero non sei por que incluí, non é? É que a ver, é moi sorprendente porque ten 10 escaños, o sea, 10. Eu puxeralle 15. 10. Pasou de ser a terceira forza política a 10 escaños en 6 meses. Eu non vou dicir que era visto, pero, a ver, que iba a quedar nese nivel, non? Eu o que si me quedín, facendo así un pouco de... mirando todo con perspectiva e intentando entender que pasou este último ano na política española, penso que o pop español ou o folclore español dende a década dos 60-70 nos levan anticipando que pasaría nestas eleccións e incluso nas negociacións das anteriores. Por exemplo, para falar da relación que tiñan tanto Pedro como Pablo na primeira negociación, poderíamos tirar da canción de Pimpinela e escoitar isto. Adiós, Ayúdame, no hay nada más que hablar. piensa en mí. Adiós, ¿Por qué? porque ahora soy yo la que quiere estar sin ti. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi cara. A ver, non se podían nin ver, fai nada, fai un mes e medio. Eu de feito dixen, fai 6 meses Pedro non dormía tranquilo. Pedro, si facía un pacto con Pablo, no. Eso iba a ter un insomnio crónico e non se lo podía permitir. E agora, en menos de 24 horas, arreando. Pero hai unha razón, Cal? a dereita, Sí. pero non a man dereita. No inverno, a man dereita é moi mala compañeira. Entonces ti queres que xuro ao amor. Claro. Para eso, o que dixeron é tirar de Paloma San Basilio, por favor. Tempo. Juntos, un día entre dos, parece mucho más que un día. Juntos, amor para dos. Pero si nos paramos a pensar, como todos os amores que xurden, sempre hai alguén no medio ou terceiras personas, algo que se poda meter entre as relacións. Eu quero facer aquí un pequeno paréntesis, é que o único pacto de xeito que se fixo neste país entre as dúas esquerdas non se filtrou absolutamente nada á prensa, cando nas negociacións anteriores parecía que negociaban el diario.es con El Mundo. Que quero dicir con eso? Que se poden mandar a Carmen Calvo e a Echenique xuntos tamén, como di a canción, pa unha isla, penso que nos iba a ir mellor. Pero o papel dos medios, aquí, agora, despois do pacto, é algo bastante complicado. Complicado non? Non lles gusta. No, normal. desde logo estamos vendo por todos os medios que nos intentan poñer como se fose o peor. Pero é que isto xa o dixo fai moitos anos o Gran Ozores, exactamente no ano 1982, Viva. no que nos truxo unha película que incluía un audio como este. ¿Quién para a los socialistas? Pues alguien tendrá que hacerlo, tío. Porque con lo dura que se está poniendo la vida, que el caviar cada vez está más caro, me he enterado que los socialistas van a nacionalizar hasta los urinarios públicos. Así que... Pues mira, a mí eso me parece bien. A mí lo que me parecería ligeramente mal es que me quitaran mis tierras. Que para eso mis antepasados pelearon, para quitárselas a los moros. Este último penso que é o abuelo de Abascal. O tío abuelo de Abascal ou algo así. E con todo este mejunje de situación, unha parella que se rompe, que se reconcilia, os medios rajando da parella. Ese é o que está no medio, que enturbia a relación. Totalmente Algo actual. así. Eu pensei en cal sería a nosa reacción, ou polo menos cal foi a miña, e xa o dixo un histórico do cine español, penso que resume perfectamente cal foi a reacción da maioría dos votantes ao coñecer o pacto.
A la mierda, por si A la non sei mierda. ben. Despois de 6 meses facendo o que nos fixeron, tardaron un día en estar de acordo. Un día e non sei cantos millóns de euros en eleccións, hai que dicilo todo. Sí, é que xa como cando dis no, pero despois no último momento dis ti, vale, pero que se non é con esta persona. Eu creo que non é con máis ninguén. ben foi así, é como cando ás 3 da mañá nunha discoteca diste a min aquel boa pinta non me tem. Pero despois de 3 cubatas e moitos a mí non te acerques, bicho, dis, bueno, igual non estaba tan mal. É que os descartes de primeira hora suelen ser o que aparece no aparello a última hora, Cando bota la NASA recolles aparello. Ti todo peixe que entre na NASA vai pa saco. Unha vez que tes fame, xa diste, mira, xa me vale, xa me dá igual, con tal de non dormir solo, co frío que fai. E despois eu penso que hai un protagonista de toda esta historia, unha persona coa que deberíamos sentirnos identificados, que agora vai ser emprendedor. Albert Rivera. Eu penso que vai ser emprendedor. Como é un visionario, penso que estaba mirando por montar franquicias de Satisfyer, pero non teño as últimas noticias. Albert Rivera tamén yo dixeron fai anos. Non o que lle vexo iba a moito, pasar pero a isto. verdade, montándose na industria do Satisfyer. No, pero Rivera, no- non sei por qué. Non vai ser a súa decisión. Quen manda aí? Malú. Que manda? Arrimadas. Pero Malú xa mandaba hai 10 anos. No te puedo creer, ya ni quiero creerte, te olvidaste de mí, me tenías enfrente, esta idiota se va, voy a cambiar mi suerte, ya no temo tu voz, Quería pedir disculpas aos escaparatistas porque isto non era Malú. Era unha das nosas locutoras que esta semana non foi a terapia. Entonces ven con estes problemas. Non vos preocupedes que hoxe ímola sacar que lle dé o aire a que tome algo, que empeza ponte tapas, así que vamos a ver si tairamos un pouco. O mensaje que quero que nos quedemos, desde os nosos a todos os políticos é o de Fernando Fernán Gómez. ¿Vale? Que decía Fernando Fernán Gómez? Que se vayan a la mierda. Que pasará de aquí a semana que ven? Ti que pensas? Non sei. Unirase a Arrimadas? Non, Arrimadas non se vai a unir. Retirarás Arrimadas? No, No. vai a Pois eu cabecilla de primeira. vexo unha pelea de Arrimadas e Villacís espectacular. Sabes cal é a mellor maneira de descubrir que pasa? Esperar. Pois ata a semana que ven. Adeus, chicas.